O que pretendía o texto é ofrecer digamos, un marco xeral sobre a situación da enerxía eólica en Galicia, non? Sobre o pasado e as perspectivas do futuro, salientando algúns aspectos que eu considero que son fundamentais para tomar unha posición, non? Hai varias cuestións que se abordamos a enerxía eólica non se poden deixar de lado, lóxicamente. Unha, en primeiro lugar, é a emerxencia climática. Como todas e todos sabemos, é unha emerxencia de verdade e necesitamos reducir as emisións de forma drástica e rápida. Nos próximos anos, xa na próxima década, ou nesta década, mellor dito, e necesitamos facelo, pois, polo menos nun 65% en 2030 en comparación con 1990 se quixésemos como sociedade galega contribuir ao obxectivo global de limitar o quentamento a 1,5 graus, non? Que é un obxectivo pois extraordinariamente difícil e que no noso caso exixiría polo menos que reducísemos as emisións nun 65%, non? E digo polo menos porque esa sería a reducción que habería que, máis ou menos, que habería que conseguir a nivel global, polo menos, sempre digo polo menos, e para ter algunha posibilidade de non superar ese grau e medio, non? Porque nin así estaría asegurado. Para aseguralo, ainda habería que reducir bastante máis. Prácticamente habería que deixar de emitir nos próximos anos, pero bueno, iso é pois entrar dentro do imposible, infelizmente, polo menos desde o meu punto de vista. Entón, no caso de Galicia, conseguir ese obxectivo de reducción de polo menos o 55-65%, pois obrigaría a facer recortes moi importantes en todos os sectores e onde podemos recortar máis rapidamente en maior medida e digamos con menores custos sociais sería no sector eléctrico. O sector eléctrico que actualmente é o sector que máis contribúe ao cambio climático desde Galicia, non? No texto, pois, podedes ver como se distribúen as emisións. Bueno, entón, hai unha táboa no texto onde se ve como cal é a estrutura das emisións de gases de efecto invernadoiro, de gases que causan o cambio climático en Galicia, por sectores, e vedes como o sector eléctrico, máis concretamente as centrais térmicas, as de carbón e as de gas natural, non debemos esquecer que, ademais de 2 centrais de carbón, hai 2 centrais, 2 ciclos combinados a gas natural en Galicia. Un deles está xusto a carón das Pontes, xusto a carón da central de carbón das Pontes, algo que se adoita esquecer, e outro está en Sabón, en Arteixo. Ben, se vemos como podemos reducir as emisións en Galicia nun 65% de aquí a 10 anos, en comparación con 1990, vemos que as contas non saen, ou é moi difícil que saian, se non conseguimos un sector eléctrico 100% renovável antes de 2030, non? Canto antes mellor. Para iso necesitaríamos máis enerxía renovable, en particular máis enerxía eólica. Que pasa coa enerxía eólica? Bueno, pois que a enerxía eólica en Galicia é a que ofrece un maior potencial, porque en Galicia non hai, ou polo menos non é posible, pero non é suficientemente rendible como para facelo atractivo para o capital, instalar grandes plantas fotovoltaicas, non? Como as que
que se están instalando e se proxectan instalar en noutras comunidades autónomas con maior radiación solar, non? Do centro, do sur de España. Logo, pois, outro tipo de fontes de enerxía renovable como a hidroeléctrica, pois digamos que xa en Galicia atinxiu o teito, superar ese teito pois tería custos socioambientais bastante importantes que bueno, que non parece que serían aceptados pola maioría da xente, non? De feito, pois hai unha a través da planificación hidrolóxica, pois hai unha moratoria de feito a instalación de novos encoros tanto pequenos como grandes hidroeléctricos. Outra cousa son as centrais de bombeo, non? Que permitirían, sen construir novos encoros, aumentar algo a produción hidroeléctrica, pero vamos, non hai unha marxe moi importante de medre, non, da produción hidroeléctrica. O potencial que ten para a xeración de electricidade, pois a biomasa é moi limitado, ademais de que sería moi problemático, non, producir moita electricidade a partir de biomasa, non, polo que, bueno, xa todos sabedes, non, iso obrigaría, pois, a facer, bueno, cultivos enerxéticos que bueno, estamos falando de máis plantacións de eucalipto, etcétera, non? E logo nos quedaría pois a eólica, non? A eólica é a única que pode ofrecer pois en Galicia grandes aumentos de produción, non? Xa é, xunto coa hidroeléctrica agora, a principal fonte de enerxía renovable, pero a diferenza hidroeléctrica pois ten a vantaxe de que é máis constante, non? A hidroeléctrica pode a súa chega pode oscilar moito segundo o ano sexa máis ou menos chuvioso. En anos secos ou moi secos pode chegar a descender moito. Bueno, outra cuestión que hai que ter en conta é a do consumo, lóxicamente, non? Pois, dependendo do nivel de consumo enerxético que queiramos soster, pois necesitaremos máis ou menos enerxía eólica, máis ou menos enerxía renovable en xeral. O consumo, como ben sabedes, pois vai depender pois da estrutura productiva, do modelo económico, dos estilos de vida. Canto máis consumo, pois evidentemente máis enerxía renovable necesitaremos. Desde logo que o ideal é reducir o consumo todo posible, hai marxe desde logo para iso, nós temos un consumo per cápita de enerxía que é bastante elevado, non? Pois propio dun país desenvolvido, habería desde logo moita marxe para o reducir, pero na medida en que non o reduzamos ou na medida en que poida seguir aumentando até certo punto, pois para cubrilo con enerxía renovable, evidentemente, pois será maior, non, a capacidade de produción que necesitemos. Hai unha cuestión importante a ter en conta que moitas veces esquécese, non? En Galicia temos a tendencia, bueno, porque se impuxo un certo relato, non, sobre a nosa situación enerxética, hai unha certa tendencia a confundir enerxía con electricidade, a tomar a parte polo todo. Unha cousa é electricidade, que é unha forma de enerxía final, outra cousa é enerxía en xeral. Non consumimos só electricidade, consumimos tamén combustibles, consumimos tamén calor, e ademais para xerar
a electricidade, que é unha forma de enerxía final, necesitamos enerxía primaria, é dicir, necesitamos materias primas enerxéticas coas que producir esa electricidade. Hoxe en Galicia producimos esa electricidade pois ademais de con renovables, como sabedes, pois, con carbón, aínda que baixou moito a súa chega o ano pasado, e tamén con gas natural, non? Sen ter en conta as centrais de coxeración que asociadas a algunhas industrias que producen calor para as propias industrias e tamén electricidade, unha parte da cal pois venden a rede, non? Entón, cando pensemos canta enerxía necesitamos no futuro, para sermos 100% renovable, non podemos pensar só en electricidade. Temos que pensar en enerxía primaria, en materias primas enerxéticas e en enerxía final, en electricidade, calor e combustibles. Que pasa hoxe? Bueno, que só o 35% da enerxía do consumo de enerxía final en Galicia está coberto por renovables. É unha porcentaxe que non é pequena a escala española e europea, pero evidentemente quédanos aínda un longo camiño por percorrer. Entón, para pasar dese 35% a ese 100%, pois necesitamos máis enerxías renovables. Enerxías renovables, pois para producir calor, que pode ser, bueno, biomasa, pode ser biogás, pode ser a enerxía solar térmica, etc. Necesitamos máis enerxías renovables para cubrir o consumo do transporte, que poden ser que pode ser a través de agrocombustibles, aínda que, bueno, é un terreo bastante problemático, non? Como ben sabemos na nosa organización, onde, pois, por exemplo, pois non aceptamos agrocombustibles ou biocombustibles producidos a partir de cultivos alimentarios, ou non aceptamos os producidos a partir de aceite de palma ou de soia, non? E logo necesitamos tamén máis electricidade renovable, pero non só para cubrir a parte do noso consumo de electricidade que aínda non cubrimos con renovables, sobre todo cando os anos son secos, senón que tamén o necesitamos para cubrir unha parte do que hoxe se cubre pois con combustibles, non? Por exemplo, no transporte, pois imos necesitar un grau de electrificación moito maior do que temos hoxe. Evidentemente, pois será menor na medida en que a mobilidade motorizada decreza, pero en todo caso imos necesitar pois bastante máis electricidade da que consumimos hoxe no transporte, non? Que é moi pouca. Ou, por exemplo, nos fogares, pois para producir calor, bueno, pois ainda que digamos, xeralizase, non? Pois que xa sería complicado, pero é posible. Se xeralizase pois o uso de autoproducción, non, con enerxías renovables, aínda así, pois en certos momentos, pois por exemplo, para poder facermos a comida todos os días, imos necesitar que suministro eléctrico da rede, non? E imos necesitar pois que todas as cociñas sexan eléctricas, e non como aínda pasa hoxe, que hai moitas que usan gas natural ou usan butano, non? Entón, esta é unha cuestión moi importante na que moitas veces se soslaia. Dicimos, non, pero que Galicia non necesita máis electricidade renovable porque xa producimos toda a que necesitamos. Non producimos toda a que necesitamos. Non seríamos capaces de cubrir o consumo galego actual con electricidade renovable, e moito menos no futuro, non? Outra cuestión importante é a das afeccións da enerxía eólica sobre o territorio, non? E aquí pois temos unha experiencia nefasta
que nos deixou a primeira vaga de instalación de parques eólicos, non? Pois nos primeiros anos puidéronse instalar en calquera lugar sen ningún tipo de, sen apenas limitacións ou prácticamente sen ningunha limitación. Todos os parques eólicos no pasado tiveron declaracións de impacto ambiental positivas, xa por defecto. Moi tardíamente, pois, prohibirse a súa instalación en espazos da Red Natura, pero xa foran afectados, non? Cando esa prohibición entrou en vigor, pois bueno, aparece o dato nos apuntamentos, non? Xa foran afectados, pois 1, 2, 3, 4, bueno, uns 15 espazos, non? Da Rede Natura 2000, hai 53 parques eólicos, non? Que afectan a espazos da Rede Natura 2000, sobre todo o máis afectado é a que concentra, pois, máis da metade deses parques eólicos instalados na Rede Natura 2000 a Serra do Xistral, no norte da provincia de Lugo. Bueno, foi un a enerxía eólica na anterior vaga, pois un factor importante de deterioración territorial e moi especialmente de espazos naturais de elevado interese, non? Porque non se estableceron zonas de exclusión, non? Na medida en que sería necesario, non se prohibiu instalar en zonas pois que polo seu valor ecolóxico pois non fose aceptable a instalación de parques eólicos, non? Porque, como sabedes, pois por moito cuidado que se teña, sempre implica pois unha transformación notable da contorna, non? Pola instalación dos aeroxeradores en si mesma e tamén pola instalación das liñas de evacuación da electricidade e pola apertura de pistas, de novas pistas que adoitan ser necesarias para a colocación dos aeroxeradores, non? Ás veces aproveitan parte da rede viaria existente, pero pois é necesario pois construir máis kilómetros de rede viaria, co que iso significa pois de ocupación, de fragmentación de hábitats, de indución de cambios no uso do solo, que poden ser negativos. Por exemplo, na Serra do Xistral, pois as pistas, ademais las mesmas, pois provocar a destrucción de turbeiras, non? Que son as zonas húmidas moi valiosas e escasas, pois ademais diso, pois aumentar a accesibilidade a moitas zonas, pois tamén provocou, pois que facilitou, favoreceu que zonas que antes estaban ocupadas por turbeiras, pois se transformasen en plantacións forestais ou en pradeiras, non? Bueno, outra cuestión importante que recollía no documento é o feito de que, bueno, na cuestión eólica ponse de manifesto, como en tantas outras, o desequilibrio entre o rural e o urbano, non? Porque os parques eólicos instálanse no medio rural, non? Aínda que tamén se podería instalar algún pois na contorna urbana, non? Contornas urbanas, pero os que se instalaron en Galicia pois foron en espazos rurais, non? Os beneficios, non, da produción eólica pois van para, en primeiro lugar, pois para as grandes empresas, non, que son propietarias dos parques, e logo, pois, quen se benefician en maior medida, pois, é o medio urbano, non? Son as persoas que vivimos no medio urbano, que somos as que demandamos máis enerxía, máis electricidade en particular. Hai que ter en conta que a enerxía eólica, as enerxías renovables contribúen
a baixar o recibo da luz, e máis que poderían facer se estivese regulado de outra forma, e ademais benefician a industria, non? Que en Galicia hai que ter en conta que é a principal consumidora de electricidade, non? Un feito diferencial de Galicia no que respecta ao consumo eléctrico é que a metade de todo o consumo é demandado pola industria e moi especialmente ou de forma moi destacada por dous sectores industriais, o metalúrxico, sobre todo, e tamén o siderúrxico. E sen embargo, pois o rural que digamos, acolle os parques eólicos, quen soporta pois algunhas das limitacións, das molestias que ocasiona, non? Pois, por exemplo, pois o ruído, non? Ou algunhas algunhas molestias que poden en certas zonas, non, ser máis importantes que en outras, non, dependendo da proximidade aos núcleos habitados dos aeroxeradores, non, pois, todas as interferencias, non, nos sinais de televisión e tal. Logo tamén, non, pois hai unha ocupación de terras, unhas limitacións, unhas zonas de servidume onde están limitados os usos forestais ou os usos agrarios, non? Ainda que, territorial non son zonas relativamente pequenas, non? Pero, o que os beneficios en forma de rendas para propietarios de terreos, non, particulares ou comunidades, ou en forma de impostos para os concellos, pois foron moi limitadas, non? Hai un traballo de varios anos moi interesante dun grupo de investigación da Universidade de Vigo que está liderado por un economista, un dos poucos economistas ecolóxicos ademais que hai en Galicia, non? Xavier Simón, que ten feito un traballo bastante interesante, non, sobre como repercutiu, en que medida repercutiu no desenvolvemento rural, na mellora das condicións de vida no medio rural, a instalación de parques eólicos, non, que de acordo coas súas propias conclusións, pois tivo unha certa contribución positiva en termos socioeconómicos, pero desde logo que moi inferior a que sería de xustiza, non? E finalmente, a última cuestión relacionada con esta que habería que pôr de manifesto é como o desenvolvemento eólico pois está protagonizado, non, por un grupo moi reducido de empresas, non, de grandes empresas privadas, empresas en moitos casos multinacionais, empresas unhas moi poucas galegas, a maioría de fora, empresas que son as mesmas que forman o oligopolio eléctrico, non, que son as propietarias tamén pois das centrais térmicas e das centrais nucleares, non, pois, as que todos coñecemos, Endesa, Naturgy, etcétera. Hai outras tamén, que entraron no negocio eólico, outras grandes empresas como, por exemplo, Acciona, non, ou Entre Canales, pero, estamos falando pois de grandes empresas privadas, non, que se apropiaron con moi poucas compensacións para o rural dun recurso pois que lles rende grandes beneficios, non? Entón, esa é outra cuestión que desde o punto de vista social é relevante e que, ademais, pois non axuda a que a enerxía eólica, en particular, a enerxía eólica de alta potencia teña pois máis apoio social, non, do que tería pois houvese un maior protagonismo do sector público, que é residual, non? Simplemente hai uns poucos concellos que
que son propietarios, non, de algúns pequenos parques eólicos, moi pequenos, non? O que se chamou, bueno, que se chaman parques eólicos singulares, non? Que son parques de moi escasa potencia, e nada máis, non? E logo tamén a diferencia de outros estados, pois en Galicia, en España, non se apostou pola pola enerxía eólica comunitaria, non? Por favorecer pois a creación de cooperativas ou a entrada de pequenos aforradores, non? No capital dos grandes parques eólicos.